O segundo aspecto do que quería falar a respecto desta dimensión social é que este Tratado de Libre Comercio, na parte relativa á prestación de servizos, pretende ir alén do que a propia Organización Mundial do Comercio tiña contemplado a respecto do comercio xeral de servizos. Hai tratados de libre comercio que son para importar ou exportar bens materiais, pero hai tamén tratados de libre comercio como este, que non só é para bens, sino tamén para a prestación de servizos. Explícome. Eu son unha empresa americana e necesito, por exemplo, un software de unha determinada empresa e o podo contratar en Estados Unidos, ou o que podo facer é poñerme en contacto con unha empresa europea para que me suministre todo ese servizo que eu necesito. Bueno, pois, a Organización Mundial do Comercio pretendeu, no ano 94, articular distintas maneiras de ofrecer ese servizo. E, ademais, tentando incluir calquer tipo de prestación de servizo, tanto na esfera pública como na esfera privada. Explícome. Pois intentaba tamén meter man de aqueles servizos que son públicos e que se prestan directamente por parte das administracións. Sanidade, educación, todo relacionado coa seguridade social, pero iso se detivo e quedou, de alguma maneira, pois excepcionado. Pero, bueno, está aí sobre a mesa, non? Desde logo, o Tratado de Libre Comercio, o TIP, neste caso en concreto, non se mete descaradamente, pero sí de maneira moi sutil. E o que interesa das directrices de negociación entre Estados Unidos e a Unión Europea é que eles, de maneira moi sutil, contemplan un suposto moi concreto que implica desplazamento de traballadores. Eles pretenden articular como un mecanismo para prestar ese servizo. Son unha empresa americana e necesito que me surten de servizos informáticos, pois en vez de facer en Estados Unidos, vou coller unha empresa europea que é moito máis barata. Bueno, pois, que podo facer? Eu, como empresa americana, vou a Europa, collo o servicio e me veño. Esa é unha opción. Outra opción é que a propia empresa europea veña a Estados Unidos e me ofrece ese servizo sin máis. E a terceira é a seguinte: a empresa americana contrata a prestación de servizos, pero a través do desplazamento de traballadores europeos a Estados Unidos, ou ao revés. Entón, isto ten o seu risco, porque que legislación se aplica a ese traballador? É dicir, un traballador europeo vai a Estados Unidos a cumplir con ese cometido que lle foi asinado pola súa empresa europea. Que legislación se aplica? A americana ou se aplica a legislación europea? E cando falo da legislación europea, claro, non é o mesmo Portugal, non é o mesmo Francia, non é o mesmo Alemania, non é o mesmo Polonia, Italia ou Grecia. Entón, aquí, de maneira moi severina, o tratado non é nada. Normalmente, cando hai desplazamentos de traballadores dun país a outro, imaginademos un traballador galego que se vai a Francia a prestar servizos, aquí o que se fai sempre é aplicar a condición máis beneficiosa. Se eu vou a traballar a Francia durante 5 ou 6 meses, a mí non se me vai aplicar a legislación española, se me vai aplicar a legislación que me sexa máis favorable. Resulta que en Francia o salario mínimo interprofesional anda sobre 1.200, 1.300 euros e en España está por riba dos 500. Efectivamente. Entón, que lle interesa máis ao traballador? Acollese a legislación francesa, verdade? Bueno, pois se aplica o principio de condición máis beneficiosa. Pois aquí o TIP cala a boca. De modo que vai implicar que se vaya, nestes supostos, aplicar a norma non que máis favorece ao traballador, sino a norma que máis favorece ao empresario. De modo que con este principio se vai a correr o risco de poder importar e exportar man de obra barata en función dos niveis de protección de cada unha das persoas que traballan. E isto tamén é gravemente prexudicial.